Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de venres, día 14 de febreiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com. Imos a falarlles hoxe de que mañán sábado a piscina climatizada vai a estar pechada porque vai a haber obras de mantenimento. Falaremos de viaxes. Este sábado, mañán, van a Padrón máis de 100 persoas de Cerceda nunha excursión xa pechada, e tamén esta semana se pechaba a excursión a Vilanova de Cerveira, 4 autocares. Falaremos do Antroido, que xa se achega, do Obradoiro de Poda e Inxertos, que será a semana que ven, que xa tamén está completo. Anticipámosles que o domingo día 23 haberá teatro infantil, aínda que tamén o día anterior será o día de Rosalía. Faremos de envellecemento activo, desta actividade a que se poden anotar aqueles que queiran. Faremos de aviso que dá a Xunta de Galicia do incremento do nivel de risco pola gripe aviar, e tamén de un seminario de defensa persoal para mulleres e o servicio de información por WhatsApp municipal. E venres, imos co calendario deportivo da fin de semana, dos encontros para mañán sábado e para o domingo dos nosos equipos, e en canto o tempo, a anticiparlle tamén que para mañán haberá unha xornada de transición. Como decíamos ao principio do informativo, mañán sábado o Concello avisa de que a piscina climatizada vai a estar pechada por si alguén, en este caso, pretende utilizala, que sepa que vai a estar pechada, porque se están levando obras de mantenimento. Mañán en concreto, a piscina climatizada estará pechada. Por outra parte, falándoles de excursións, mañán sábado, máis de 100 veciños de Cerceda van a ir a Padrón, a excursión que xa se pechaba prácticamente o primeiro día en que abría o plazo. 2 autocares irán a Padrón mañán sábado, donde terán a oportunidade de visitar a feira de Padrón, pero despois ter un xantar baile. E tamén esta semana se abría o plazo pasado martes para a excursión a Vilanova de Cerveira, a Portugal, e en 2 días encheronse 4 autocares. Unha previsión de que posiblemente houvese moita demanda, porque en outras ocasións así houbo, pero en este caso foi máis que demanda. 4 autocares, incluso quedou xente en listaxe de espera. Así que a viaxe a Vilanova de Cerveira, que será o sábado 12 de abril, xa está pechada con 4 autocares, e todos aqueles que vayan a esta excursión pois van a sair ás 8 da mañán de Cerceda para chegar sobre as 10:30 a Vilanova de Cerveira, visitar a gran feira de Vilanova de Cerveira, despois nun restaurante xantarán a base de bacallau, típico de Portugal, e logo a volta pararán tamén en Valença do Miño, na cidade amurallada, que tamén terá en este caso tendas para comprar ou para percorrer. Esta excursión xa está pechada, o precio era de 22 euros. Queda pendente a excursión de varios días que vai a ser no mes de maio, que vai a ser a Cataluña, en concreto a Salou e os seus arredores. Se alguén quere ter máis información, pode chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68, ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello. E xa falamos do Antroido, porque se vai aproximando por fechas, pois o máis inmediato o que organiza o Concello o sábado 22, que coincide con sábados de baile, haberá degustación de produtos típicos do Antroido no local social no edificio do Museo do Moucho, e tamén baile de Carnadal, aproveitando que sábados de baile. Logo, ao longo de toda esa semana, do 24 en adiante, nos diferentes locais sociais que hai por todo o Concello, haberá degustación de produtos do Antroido que facilita o propio Concello para celebrar o Antroido en todos os locais sociais. Logo, o martes día 4, vai a ser o Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal, de 4 da tarde a 8 da tarde,
Haberá hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, plataforma 360, fotos, etc. Tamén haberá chocolatada a partir das 6:30 da tarde, de xeito gratuito, martes día 4, Festival Infantil e Xuvenil de Antroido en Cerceda. E tamén lles anticipamos que logo o sábado seguinte, sábado 8, será o Antroido Veciñal, organizado pola Asociación Cultural Lucerna, e os veciños será o sábado día 8. Máis temas, obradoiro de poda e inxertos. Este, que tamén abriu o plazo para anotarse a semana pasada, xa se pechou en breve, ou fechouse rapidamente, porque era plazas limitadas e debido á alta demanda encheuse rapidamente. O obradoiro de poda e inxertos será o venres 21 e sábado 22 de febreiro no Viveiro de Empresas, no Acevedo. Venres parte teórica, sábado parte práctica, as plazas serán limitadas e xa se esgotaron. Foi, en este caso, debido á alta demanda para un obradoiro de iniciación de poda e inxertos, o Concello baralla a posibilidade de realizar outro. Manterémolos informados. Por outra parte, o domingo, día 23, anticipámoslles tamén que haberá teatro infantil. O día anterior, o sábado 22, celebrarase o día de Rosalía, pero o domingo 23, teatro infantil con brincadeiras da lingua ás 12 no auditorio. Ás 12 do mediodía no auditorio. Brincadeiras da lingua é un espectáculo que ten como obxectivo dar a coñecer a enorme riqueza e variedade de ditos e recitados da literatura popular infantil de Galicia e fomentar a súa práctica entre a cativada e no ámbito familiar, mediante xogos verbais, de participación, canción, contos, monicreques e outros recursos. Será gratuito o domingo día 23, brincadeiras da lingua. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando a actividade de Enforma Corpo e Mente, ou tamén chamada envellecemento activo, que se está levando a cabo xa actualmente dende fai máis de un ano nos diferentes locais sociais que hai polo Concello. Neste intre se realiza no local social de Rodís, no local social da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no do Piñeiro da Baixa e no de Cerceda. Unha actividade que consiste en dúas partes. Unha, realizar actividades para adestrar a memoria, tipo taller de memoria, exercicios, etc. E outra actividade é a de ximnasia de mantenemento básica para mellorar e manter a mobilidade. Máis que recomendable. Dende agora, tamén no local social de Cerceda, no que só se realizaba o taller de memoria, comeza tamén a realizarse a ximnasia de mantemento. Se alguén quere sumarse, pode facelo a través das oficinas xerais do Concello ou no local social que lle quede máis preto da casa onde se imparte esa actividade. É unha actividade gratuita. Dende a Xunta de Galicia nos informan que hai un nivel de risco de influencia aviar, da gripe aviar. En Galicia, ao igual que toda España, se atopa xa en nivel de alto de alerta por gripe aviar. Así o indicou tamén a parte da Xunta de Galicia o Ministerio de Agricultura, que vende a actualizar a situación epidemiolóxica da gripe aviar en España debido ao aumento nos últimos meses de focos desta enfermedade en Europa, tanto en aves domésticas como silvestres, especialmente en Francia e en Portugal. Co obxectivo de evitar a aparición de focos tamén en España, especialmente en Galicia, de gripe aviar, pois se adoptan medidas de mitigación do risco con restriccións que afectan os concellos que se atopan dentro das zonas de especial risco e zonas de especial vixiancia. Cerceda non se atopa nestas zonas de especial risco, pero aínda así, dende a Xunta de Galicia, recomendan unha serie de prácticas, como é o de non criar as aves de curral ao aire libre. Os depósitos de suministro de agua e comida para as aves domésticas deben situarse no interior dos galiñeiros, non criar parrulos, ocas ou gansos xuntos con outras especies de aves de curral, e tamén a Xunta lembra a obriga para as persoas titulares de currais familiares de autoconsumo ou de inscribir o seu curral no rexistro de explotacións avícolas da Consellería de Medio Rural. Tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda vai a acoller
o sábado 15 do próximo mes de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 a 70 anos e se vai a celebrar entre as 10 da mañán e a 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda. O prazo vai estar aberto ata o día 11 de marzo. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. Trátase de unha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se require inscripción previa. En este caso, as persoas que sexan menores de 18 anos, as mulleres que sexan menores de 18 anos, teñen que ter representante firmados ou autorización por representante legal. Para inscribirse debe realizarse un formulario, encherse un formulario online que poden atopar na páxina web da Diputación ou do Concello de Cerceda. É gratuito, dirixido a mulleres. Tamén un día máis insistimos en que o Concello de Cerceda xa ten en funcionamento unha nova canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta, pois teñen que meter na súa xenda o número de teléfono 609 43 10 78 ou escanear un código QR co seu teléfono que atoparán na web municipal ou nas redes sociais do Concello. Hai que ter evidentemente instalado a aplicación WhatsApp no seu teléfono ou na súa tablet. Despois deben enviar un WhatsApp coa palabra alta. Desde ese momento recibirá unha mensaxe de benvida confirmando a alta neste servicio e xa empezarán a recibir os mensaxes de informativos por parte do Concello ao seu teléfono directamente a través da aplicación WhatsApp. Xa nos deportes, pois nos imos a falarlles do calendario deportivo de mañán sábado e pasado mañán domingo dos nosos equipos, comenzando pola segunda categoría Galicia, donde o Queixas, o equipo de Pablo, ven de vencer esta pasada fin de semana, despois de un mal resultado fai 2 semanas, pero sigue estando aí na parte alta. O partido do Cerceda, o partido do Queixas, é o domingo, ás 12 do mediodía, en Oleiros, no campo de Anido, campo de terra. O seu rival, Hércules. Hércules Queixas, o domingo, ás 12 do mediodía, en Anido, en Oleiros, unha oportunidade máis para que o Queixas sume 3 puntos na loita polo ascenso na que se atopa, incluso por liderar a categoría. Actualmente cuarto clasificado, empatado co terceiro Imperator e a tan só un punto do segundo o Dorneda. Na terceira categoría Galicia temos un derbi do Concello, pero non só un derbi do Concello, sino un derbi parroquial entre o Rodís e o San Martiño. Na terceira categoría Galicia é o domingo ás 4:30 da tarde no campo das Tinajas e en Crobas. Partido xa de volta entre Rodís e San Martiño, segundo encontro, segundo derbi entre estes dous equipos nesta xornada, e que se vai a dirimir máis que un partido de rivalidade o domingo ás 4:30 no campo das Tinajas en Crobas, Rodís San Martiño. En esta terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, que leva un camiño ascendente, recibe na casa o Vila de Ordes, pretende seguir con esa racha de resultados e vencer. O partido é o domingo, pasado mañán ás 12 do mediodía, no campo do Roxo. Atlético Cercedense, Vila de Ordes, na terceira categoría Galicia. En canto aos xuvenís, fútbol de base do Atlético Cercedense, van a xogar, en este caso, mañán sábado, en Pallosaco. Pallosaco, Atlético Cercedense Xuvenil, mañán sábado ás 4 da tarde, no campo da Porta Santa. Os cadetes van a xogar tamén mañán sábado, pero na casa. O partido é Atlético Cercedense Cadete Bisantoña, mañán sábado ás 6 da tarde no campo do Roxo. Os infantís tamén xogan na casa e xogan mañán sábado pola mañán. Atlético Cercedense Infantil San Tirso D. Ese é o encontro contra mañán sábado ás 12 do mediodía nas instalacións deportivas do Roxo. E os máis pequenos, os alevíns, xogan en Arteixo, tamén mañán sábado, Arteixo C, Atlético Cercedense Alevín, mañán sábado, ás 10 da mañán no campo da Ponte dos Brozos. Os benxamín xogan na casa, tamén mañán sábado, Atlético Cercedense Benxamín A,
Atlético San Pedro B, mañán sábado ás 11 menos cuarto nas instalacións deportivas do Roxo. E o Atlético Cercedense Benxamín B xoga fora da casa, en Almeiras. Xuventude de Almeiras, Atlético Cercedense Benxamín B. Mañán sábado ás 12 do mediodía no campo dos Loureiros. E os Prebenxamín xogan en San Tirso. San Tirso, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 4 da tarde no campo do Monte. No fútbol 7 femenino, fútbol 7, o Atlético Cercedense recibe na casa mañán sábado o Culleredo. Atlético Cercedense femenino, Culleredo, mañán sábado, ás 8 da tarde no campo, nas instalacións deportivas do Roxo. Xa no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos hai un Barallobre, Cerceda de veteranos, mañán sábado ás 4 da tarde no campo do Ramo, en Barallobre. E na segunda B de veteranos hai un San Martiño Coirós, mañán sábado ás 4:15 da tarde no campo da Revolta, en Queixas. E un Rodís de veteranos Xuventude Latino, tamén mañán sábado ás 4:30 no campo das Tinajas, en Encrobas. Sorte a todos eles. Falando do tempo, para mañán sábado, Galicia vamos a estar nunha situación transitoria, cunha fronte que chegará ás últimas horas. Así mañán amenceremos con ceos parcialmente nubrados, con nubes canto máis oeste. A noite poden comenzar as chuvias, pero serían pouco importantes. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soparán de sur frouxos ou moderados no litoral. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión, de Manuel Eirís na redacción, e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.